Por suposto, as mareas municipalistas vimos ese gran impulso, pero creo que independentemente de factores externos, non me vou a meter, por exemplo, no tema do asedio mediático, que, bueno, é un elemento común. En Compostela Aberta teño aquí a todas as compañeras e compañeros tamén acompañándome. Somos, bueno, coñecedores e sufridoras do que foi, non? Pero que ese apartado, mesmo o exóxeno do movimento, digamos, de recuperación do SOE estatal tamén é certo, pero tamén non vou deixar aparte, e vou a ser un pouco máis inductiva, vou ir do particular, de Compostela Aberta, de algúns dos cerros, aportando así como unha especie de mosaico, e despois gustaríame tamén, na miña mirada tamén subjetiva e na miña experiencia neste compromiso importante difícil do que foron os primeiros 4 anos e agora o rol que temos, non? A semana pasada tivemos tamén a sorte de poder facer aquí na Troita un pequeniño encontro con xente de Compostela Aberta e acudiu un pouco para trasladarnos, para devolvernos parte dunha investigación que está facendo un investigador que traballa nunha universidade británica, pero que é de orixe galego, que se chama Adrián Búa. Bueno, creo que a veces é importante que alguén dende fora, non? Pois con esa distancia de analizar os procesos municipalistas, non? E o que el denomina os resímenes de poder urbanos, ver que foi o que sacou, non? E aproveitalo tamén, independentemente de que estemos de acordo en parte ou non. Ben, a mí me parece interesante ese enfoque dos resímenes de poder urbanos e un pouco no titular desa investigación, donde levou a cabo un número moi importante de entrevistas a xente de Marea Atlántica, a xente de Compostela Aberta, a funcionariado, a activistas, a representantes de asociacións veciñais, a actores clave das dúas cidades. Despois fixo un análise tamén de contido dos programas e utilizou esa metodoloxía desta idea, non? De que gobernar non pasa solamente por o que é a operatividade dun goberno local, que efectivamente ten un poder municipal, pero ese poder municipal, para que perdure no tempo, está normalmente alineado con unha serie de actores económicos, empresariais, culturais dunha cidade, que crean o que se denomina un réxime urbano de poder. E de acordo un pouco con os primeiros resultados desta investigación para os dous casos, da Coruña e de Santiago, pois un pouco así o titular sería Compostela Aberta e Marea Atlántica tiveron dificultades para derrocar o réxime de poder existente en ambas as dúas cidades. Estiveron en uns aspectos moi próximos, non? Hai declaracións nesas entrevistas onde, sobre todo, lembro dúas, unha para o caso de Compostela e outra para o caso da Coruña, que decían, simpatizantes ou militantes de asociacións veciñais, que se Compostela Aberta ou Marea Atlántica estivera 4 anos máis, a cidade mudaría e habería unha percepción cidadá moi distinta das cidades, non? E iso por qué? Porque eu creo, e aí discrepo de Alberto, eu creo que tiñamos unhas axendas políticas locais ambiciosas. Creo que tivemos moitas dificultades para implementala, pero creo que tamén hai que sacar, non vou a entrar na autocomplacencia, entro aquí, logo vou a autocrítica, pero hai que sacar peito desas axendas novedosas que renovaron as axendas locais e que agora os gobernos vixentes socialistas se apropian ou simplemente non están dispostos a dar marcha atrás. O incremento en gasto social, ferramentas transformadoras como a renda municipal de garantía básica, a redistribución fiscal, a confrontación nun discurso de turismo que aposta fundamentalmente por eso que eu creo que Compostela Aberta e Marea Atlántica non apostaba por un marco de contar peregrinos, non apostábamos por eso. Outra cousa é que moitas veces teníamos aparatos institucionais que estiveran encantados de contalos. Nos impugnamos a xacobeización do turismo desta cidade e seguimos facendo. Apostamos por os orzamentos participativos de unha maneira incrementalista, non? 100.000 euros de maneira modesta, porque nos costou moito, pero pouco a pouco 1,5 millón para unha cidade como a nosa.
fixemos digamos, un xiro importante nos recursos hacia as persoas. Eu creo que aí sí que fomos honestos. Foi suficiente? Non. Está claro que non foi suficiente. A percepción cidadá, de acordo un pouco con esta idea de réxime de poder urbán, saca un tema que nos descoloca un pouco de Compostela Aberta, e é que ao parecer, de tanto Marea Atlántica como Compostela Aberta, non tiñamos un modelo económico claro, que éramos moi disruptivos coas propostas económicas neoliberais, de frealas, de intentar frealas por as dificultades que tiñamos na administración, pero que non se visualizaba un modelo económico. Bueno, eu aí discrepo en canto a que as competencias dos concellos non son exactamente un modelo económico. Sí que podemos decir, si queremos non terciarizar a cidade, non turistificala, que queramos apostar por emprego de calidade na industria, que queramos apostar por o talento, pola universidade. Eu creo que eso está ben. Outra cousa é que creo que, e aí vai a autocrítica, a nosa inexperiencia, a nosa insenuidade, e iso tamén sale na investigación, a nosa insenuidade de tratar de traballar desde a empatía co traballador e traballadora pública ao chegar e non detectar aos primeiros 100 días que había moitas resistencias e que esas resistencias ou éramos capaces en aquel momento de derrubalas ou seríamos despois, como fomos de alguna maneira, estivemos cautivos de dinámicas administrativas, de rutinas administrativas que nos levaban por un rego que ralentizaba a nosa asenda transformadora. Eu creo que houve asenda transformadora, pero un asedio mediático para que esa senda tampouco se soupese moito, non? Para que non fose importante. Entón, o réxime urbano de poder significaba se nos fixéramos algo que cambiara a cidade, pero claro, a cidade estaba chea de fochancas, estaba chea de lixo, agora hai manto foliáceo, agora non está chea de lixo, e agora están os contratos públicos daquela, e agora vos contratos públicos sen licitar, pero en aquel momento eso era apocalíptico para esta cidade, non? Agora non. E, por suposto, apostamos tamén por unha reflexión colectiva coa cidade de recuperar para o público os servizos básicos como a recuperación da auga, remunicipalizamos o servicio da auga e o servicio de asesoría xurídica. Digo que ahora en perspectiva, independentemente da inexperiencia, de certa lentitude, de certa insenuidade, de non ser capaces nun momento dado de ser moitísimo máis executivos e autoritarias na decisión de decir esta persoa nos vai bloquear esta política. E despois, o problema tamén que surde e que sae nesa investigación é a desconexión que percibiu a cidadanía entre, digamos, o Pazo de Raxoi, o grupo municipal moi atorado, moitas veces estamos demasiado atorados no urxente fronte importante, como que nos desconectamos da parte máis movimentista ou da sociedade civil, ou que realmente nos sentíamos tamén moi criticados por aquelas persoas e colectivas aliadas que deixaron de alguma maneira de empuxarnos, porque non somos fillas dese espazo, ao menos eu entendo así. Compostela Aberta é filla dese espacio colectivo da sociedade civil. Entón, eu creo que a autocrítica está fundamentalmente, para min, en esa incapacidade de ter unha fortaleza colectiva para facelo, non era fácil, recoñecer que podemos ter feito un pouco máis, seguro que podemos ter feito un pouco máis. O réxime de poder se restaurou, o réxime de poder urbano de Compostela se restaurou. E sempre digo, e combino isto con outra idea dos partidos políticos cando entramos no pleno, nese parlamento local, eu sempre sentí que en ese espazo todos e cada un dos partidos, os da oposición, así como da dereita ou da esquerda, tiñan incentivos claros, como partidos, entre comillas, cárteles, que había literatura politolóxica, de fulminarnos. O PSOE non nos deu chance absolutamente para nada, pero que o BNG tampouco. O BNG coincidindo no fondo ideolóxico, en parte do modelo de cidade, nin auga, porque consideraron que ese espacio que construímos dende abaixo era un espacio que querían expropiar ou que querían que perecese, non? E iso tamén é
e por su parte o Partido Popular, é dicir, un espacio de réxime de poder onde costounos casi ter un local, costounos moito ter ese espacio de recoñecemento. Todos e cada un dos partidos pola esquerda e a dereita tiñan e aínda teñen incentivos para non colaborar, para non ser aliados con nos na transformación de Compostela. Pero ahora ven a outra parte que creo que importa. Entón, nese contexto, no marco exterior para mí, non? Do suxeito político galego, da aparición de Marea, non? O nacemento do municipalismo e dos asentes políticos de cambio dende abaixo tan importantes non naceron para quedarse no local. Creo que todas e todos os que estábamos e estamos aquí en Compostela Aberta entendíamos que eso formaba parte dun proceso de unidade popular que necesitaba ter unha acumulación de forzas para un proxecto de país, non? Que está na Marea. Eu creo que parte tamén digamos, da crise, do fracaso, están eses elementos externos e está como eu diría o máis desta non fomos capaces de construir capital social aí, me refiro. Nós estábamos demasiado metidos no noso, todo o día, casi non sabíamos, non por desinterés, en la que casi non sabíamos si un expediente, si un orzamento, eso sí é certo, fago autocrítica, estamos demasiado embuidos na pero faltou capital social entendido como redes de confianza. Eu o único que percibí é que naceu en Marea, co seu espazo de construción dun liderado complexo, pero que faltou de capital social. Confianza mutua, espacio para construir un... Non, eu creo que enseguida, pouco despois das eleccións, a sensación que eu tiña, falabas con grupos, falabas con outros grupos, ou non falabas simplemente no ambiente, non se estaba construindo de cara á sociedade civil eso que a sociedade civil pediu de nós. Esa ilusión por un cambio, porque eso vende nunca máis, vende o 15M, vende AGE, é dicir, hai eu creo un espacio ideolóxico, hai unha sociedade civil galega e compostelá que se autoubica aí, nese espacio complexo, híbrido, soberanista, federalista, nacionalista, da esquerda social, pero o papel aguanta todo, pero as persoas non teñen cultura política de capital social. Eu creo que nos faltou un pouco construir dende o punto de vista organizativo eso, eu digo, porque ao final para as eleccións, para que Compostela Aberta, houve unha orfandade tamén de suxeito político galego, e siga habendo esa orfandade, e quen pense que temos un proxecto político en Compostela independente de calquera outra tal, polo menos non o vexo e non me embarquei nese camiño por aí. Entón, a idea de partido movimento, non? E esta lógica tan importante dos fluxos, dos movimentos sociais, é unha arma de doble filo, porque os movimentos sociais, bueno, ciencia política, cando estudamos eso, cuantos partidos, non? Un movimento social sube, non? De un momento de onda, de movilización super elevada, pero todos os movimentos sociais, mesmo aqueles moi exitosos, despois, esa enerxía colectiva non é posible mantela en nós no 19 como xa tamén resultado dese repliegue da movilización, que non supemos mantela, seguro que non, pero as nosas organizacións políticas, un suxeito político galego, pero que Marilo está aquí, creo que ten máis, ten un rol importante para poder tamén dar unha mirada sobre eso. A percepción que eu teño dende fora é que aí nos faltou capital social. E fago autocrítica con Compostela Aberta, xa que estamos aquí 2 anos e medio despois. E faltou capital social cando se fixeron as primarias de Compostela Aberta, que foi unha vergonza. Foi unha vergonza, se canibalizou a lista, unha lista que tiña que ser de consenso. Eso, cando se perde a confianza mutua, cando unha persoa que ten a responsabilidade de liderado propón unha equipa, non? Porque sabedes que no nivel local, fronte ao nivel, digamos, da política galega estatal,
os concelleiros e concelleiras van pola lista, non? Nun parlamento, nunhas eleccións galegas ou estatais, o goberno, o presidente e presidenta que sale elegido, escolle os seus conselleiros e conselleiras. Entón, se ti impugnas internamente unha lista, chamalle democracia participativa. Eu chamalle outra cousa. Democracia participativa, sí, pero eso quebrou tamén un espacio de confianza. Eu creo que quebrou. Entón, digo para non mirar só o suxeito político galego como causa dos malos resultados, como causa tamén da recuperación do PSOE, como causa dos medios de comunicación. Nós temos tamén que mirarnos para dentro e ver que cousas fixemos mal. Están aquí os meus compañeros, eu non socialicei, bueno, pensar eso, pero logo eu o que digo. Creo que romper o tabú, salir do duelo, pensar nun horizonte de futuro que é complexo e con esto quero rematar, facer política en pandemia, sair despois dunha derrota a facer política na rúa, que é onde hai que estar, é moi complicado e sobre todo porque a xente neste momento por cuestións de saúde, cuestións económicas, de necesidades básicas, moitas veces está outra cousa necesariamente. Entón, creo que iso hai que engadirlo, e, bueno, agora todo o que ven, non? Todo o que está vendo agora xa tamén para analizar. Entón, a horizonte é complexo, pero teño a certeza, non, teño a intuición de que siga vendo isto que a historia política do noso país nos indica de que hai unha xente que ten unha construcción dunha identidade política que se sitúa nesa complexidade e que Beiras no seu momento tamén explicitou e que conseguiu ter esa mirada de futuro. Haberá xanela de oportunidade a futuro? Non o sei, non teño a bolita, pero creo que o que debemos facer é aprender dos erros, e os erros hai que poñelos sobre a mesa, sexan locais, sexan galegos, nacionais, poñendo, compartindo, escoitando, rozándonos, construindo capital social, poderemos ir a algún lado. Se non construimos eso, se hai receos, se entramos novamente nas liortas ou nunha confrontación onde a política é competición nos liderados, é competición na narrativa, é competición na lógica, creo que a xente se cansa, creo que a xente desconecta de nós, a sociedade civil en xeral. Entón, para reconectar coa sociedade civil, a música que lle ten que chegar, desde o meu punto de vista, ten que ser outra, non pode ser as grandes fracturas ou un mapa de navegación política para saber en onde está cada un dos grupos que formamos un suxeito ou que a futuro quixéramos volver a intentar ter un suxeito político común, híbrido de unidade, de confluencia ou de como se volva, se en algún momento hai a chamar. Nada máis, grazas. Bueno, pois nada, boa noite, súmome tamén o agradecemento polo convite, que a min lioume Paco Manrique. E máis, podemos confesar que un diseño de entrada non. Bueno, logo pensei, logo me daba rabia decirle que non a Paco, a verdade. As cousas como son, que andivo, como ben sabedes, entre unos e outros, intentando sempre sumar, acumular, algo que cando xa non era acumulable nada, máis que disgustos. Entón, bueno, a verdade que dixenlle, bueno, pues igual hasta procuro vir xorada da casa e, bueno, sabía que estaba entre xente, bueno, pues amiga, con eles obviamente na mesma medida, porque temos colaborado e temos participado en actos políticos en algunas momentos electorais. Entonces, bueno, pareceume que podía ser
unha boa oportunidade para pechar, polo menos eu, dicir que veño a facer terapia a través de vos, alguna cousa, non? Pero claro, a situación, eu vou falar a título completamente individual, porque en Marea non existe, non estou representando a ninguén. Hai aquí persoas que estiveron hasta o final en Marea e que poden contradecir o que queiran, como ben saben, ou outras persoas, pero quero dicir que a diferencia deles, Compostela Aberta existe e longa vida, en Marea Atlántica existe e longa vida e siguen, bueno, pois tendo un papel institucional. En Marea non existe, entonces que falar un pouco máis a todo o pasado, si queredes, non? A ver, eu en Marea, pois, cando ela me presentou, dixo que era a primeira militancia en organización política, e efectivamente. Pero eso non significa que non era militado na política, no desexo que é político de cambiar as cousas desde, non sei, posiblemente casi desde que teño uso de razón, se o tiven en algún momento, pois tamén, non? Cito aí o caso de Nova Escola Galega como un movimento educativo, e citou, bueno, pois non o colectivo de renda básica que se ven despois, e onde é unha cousa, bueno, pois máis superficial por outras ocupacións, pero si na política universitaria. Eu asumín moitas veces responsabilidade e o asumín además desde grupos que eran transversais e plurais, igual que o é, por exemplo, na súa composición inicial, e agora porque esas cousas importan menos, pero foi Nova Escola Galega. Quero dicir que si me embarquei, nunca mellor dito, en Marea foi precisamente porque eu sempre creí que as cousas debían de ser transversais ou iba a ser moi difícil entender, se me pareceu moi audaz o proxecto, xa estaba moi atenta no que puiden, pois, cando se me pediu desde Marea Atlántica ou desde Compostela Aberta calquera colaboración puntual, pois obviamente, non? Eu estaba absolutamente satisfeita de que tuviéramos un espazo político distinto e, bueno, con esa transversalidade tan difícil entre o que é o republicanismo, esa proxección das persoas que, bueno, queren ter unha idea estatal, tamén unha proxección estatal e o que pode ser o soberanismo ou o nacionalismo. Entonces, bueno, con ese espírito transversal e mestizo, a miña familia tamén é mestiza, eu creo profundamente na mestizaxe, me embarquei aquí. Entón, bueno, digo isto como para empezar de posicionamento. Como sabedes, bueno, eu tuve en Marea unha presencia, bueno, formei parte da lista das autonómicas, de feito era a número 8, que era por onde se partía, digamos, para facer a campaña. Despois falarei tamén, bueno, desos procesos de primarias que se viciaron tanto, pero xa naceron viciados, eu estou convencida tamén desa cuestión, e despois, bueno, en alguna cuestión do Senado, xa me acordo nas estatais, pero non me acordo de que ano, vos acordaredes vos máis, e logo participei na vida orgánica de Marea, fui un membro da Comisión de Garantías e despois fui un membro do órgano, incluso fui un portavoz con Ana, que está por aí, con Ana Seca. En algún momento eu procuraba portavocear pouco, deixaba a voz máis a tal, porque sempre tive como ese medo un pouco escénico, sobre todo porque xa era o momento onde aceptar era, digamos, imposible. É dicir, por lo menos, si, eu particularmente, outras persoas non o viron así, pero veía que era moi difícil acertar en un espazo tan complexo. Entón, bueno, eu para falar aquí fixe un esquema que cando iba falando Alberto, sabía lema, porque non quería chamar lema, iba mirando e digo, porcho, condicionantes externos, propios, valores positivos, que se pillamos un pouco o mismo guión e tamén un pouco con marcadores, non? Entón, algunas cosas procurarei non repetilas. Claro, cando surge todo, eu creo que hai momentos 15M, logo tamén o tema de Amio, porque iso ten a súa trascendencia para logo cando surge en Marea, o tema catalán eu creo que posterior, ainda que eu creo que tamén tivo a súa incidencia, non? Bueno, pois, as reaccións, esa especie de apelación de crítica global ao sistema, realmente, pois, en fin, era como moi apetecible, moi motivadora para quen quixera cambiar as cousas, porque había, o tema da corrupción estaba sendo moi contestado, entre outros temas, desde o réxime do 78, todos os que aquí se puderon decir,
Que sucede? Que eu creo que, claro, eso xa motiva que o peso do sistema político tradicional, o sea, o bipartidismo, eles se sienten, obviamente, apelados e, bueno, con temor a esa frase das moitas que tiñamos así rompedoras de que o medo cambiase de bande. E eu creo que, de feito, penso que buscaron alguna mimetización con algunas cuestións que nos, digamos que quen estaba, as persoas xa desde o municipalismo, bueno, os grupos, e despois en Marea ou outros colectivos que puderon sair no marco do Estado estaban propoñendo. Recordades que foi un momento onde facía primarias todo o quiso, así trucadas ou non trucadas, pero primarias, todo o mundo quería ser máis que democrático e vamos a por unas primarias. Entón, algunas cosas se mimetizaron, outras eles estaban, obviamente, bueno, pues, desexando volver a ese bipartidismo, porque cando se perde, cando determinados partidos perden poder, perden moitísimo. Nos cando perdemos o poder, eu creo que non perdemos tanto porque nunca acumulamos tanto. Tamén é por iso, quizá por o tipo de intereses que eu creo que moven a esquerda e non tanto a dereita. E cando digo esquerda, a veces meto o PSOE, porque ten esas almas varias e, bueno, a veces ten alma de esquerda e outras veces pues, non se sabe se ten alma ou ten alma de dereita, entonces eso. Ben, claro, en Galicia poñemos en riba o tema da crise do BNG, do que ademais procedían algunhas das persoas que se incorporaron en Marea, tanto xente líder, no caso de Martín ou outros, como xente votante do BNG, que tamén, bueno, estaría falta de algunas situacións de control e demais que había no BNG, non? Pero eu creo que a reacción, xa o comentou antes tamén Marta Lois, do BNG é absolutamente exacerbada, o sea, non poñerse de acordo en ninguna cousa. E eu percibino, ainda non estaban en Marea, pero como no xurdimento, por exemplo, de medios independentes, cando caeron todos os medios en galego, eu estaba vinculada á praza, pero tamén apoiei Sermo no seu momento, pero tamén se veía como que esa visión de praza así máis aberta era tamén un ataque ao BNG, é dicir, casi calquera ficha que se movía no mundo era un ataque ao BNG, e así tamén eu creo que se nos recibiu, non? Esos son os condicionantes externos, porque está ben sempre falar de que los malos son nosotros, que es verdad que son bastante malos. Pero bueno, sobre os poderes mediáticos xa comentaron eles, pero é certo, é dicir, nos na universidade, no colectivo que estou eu, que se chama Nova Luz, pero se chamou desde Orballo, porque éramos así como moi riquiños inicialmente e tal, e hasta que chupamos 12 anos de roda de Meilán, pois nos entendimos ca alma que houbera que entenderse. Non sei se me seguides. Claro, e había un alma do PSOE porque nos podíamos entender. E se había levantar a cabeza, pois levamos 20 anos gobernando con reitores, todos chicos de momento, que si estamos como unha reitora, pero porque supamos entender que non había outra maneira. Non superábamos aquel listón e además o que nos queríamos era bo para a universidade e era xenuíno e era un cambio de réxime. Pasar de Meilán a outra cousa era un cambio de réxime seguro. E resultou. Por iso creía que algo desas características podía suceder tamén na vida política. Que sucede? Pois que xa nos enfadábamos entre nós cando decíamos, bueno, es que a Voz de Galicia, isto foi culpa da Voz de Galicia. Entón xa había asambleas que decíamos, vamos a ver, para que non o saiba, a Voz de Galicia vai estar aí sempre, vai estar sempre en contra, forma parte dese decorado, entón non podemos acudir, eso é unha disculpa de mal pagador, tenemos que ter méritos propios para sortear a Voz de Galicia, obviamente non temos, en fin, outras cousas, pero eso, bueno, fomos, digamos, quitando un pouco esa actitud, creo que foi Alberto que dixo, esa cuestión da defensividade que actúa a esquerda hasta cando goberna. Eu recordo cando nos entramos no claustro que o primeiro rector que era Barja e gañáramos, nos tiñamos un sitio, o poleiro lle chamábamos así, pois se esta é a mesa, aquí a dereita, nos a esquerda, por suposto, pero só ocupábamos ese oco. Cando gañamos, de repente, cando entramos, vexo que se va todo o mundo por ali, claro, tiñamos máis xente, pero se puñan así timidamente, pero non era que gobernábamos, ao centro, por favor, poñámonos no claustro que se nota que se goberna. Bueno, pois esa que unha imaxe visual eu creo que é a veces como gobernamos cando goberna a esquerda, é dicir, que estamos aí sempre como a defensiva incluso dentro do propio espazo político, porque eu entendo
que as mareas municipalistas, as das cidades e as outras, Marea, foron parte do mesmo espacio político, inda que lles costara a veces reconocerse como tal, que esa é outra das cuestións, non? E creo non saliu de momento, pero para mí unha cuestión que influiu moito, quizá porque a mí non me era gustado ter máis tempo para debatir ideas e para centrar moitas cousas, recordades que foi todo este período estuvo plagado de citas electorais mesmo repetidas, e iso que nos dá? Nos dá unha situación de épica constante, e de non poder ter esa tranquilidade de reunirte, de matizar, de falar, de crear esa confianza de que falaba ela, que estou moi de acordo, porque xa se estaba medio competindo, digamos, ou non, e non tivemos ese sosiego suficiente para poder, eu creo que ter algúns debates e algúnas, bueno, pues recoñecernos, non? Ben, como condicionantes propios xa saíron tamén esta chegada ao poder institucional con pouco percorrido, con pouca experiencia e sin ter asentada unha mínima organización. Eu cando gañou Marea Atlántica recordo, a foto aquela da coraza, íbamos andando, nos éramos compañeiros de Xulio na universidade, íbamos varios compañeros que fomos ali, eu non vivo en Coruña, vivo en Oleiros, entonces tampouco participaba das dinámicas, non me parecía serio estar en un sitio onde nada máis non vas a votar, pero sí que apoyaba. Íbamos andando, precisamente con Manolo Rivas, que iba facendo cábalas sobre o que ia destacar. Bueno, pues a ver si sete, tal, cual, pero bueno, este movimento non se pode perder, claro, cando foi o shock de ver, igual que pasou en Compostela, que seguía un pouco a través de Concha, non? Entonces, claro, eu creo que foi unha chegada tan inmediata que se cadra, non? Eso o saberé de todo, pero, bueno, pues é difícil engrasar unha organización. Penso que quizás se generou unha expectativa semellante de Marea, pero Marea non naceu da mesma maneira, non naceu de abaixo para arriba, sino que foi construída como acumulación de forzas, pero, bueno, tamén, de algún modo, con liderazgos máis ou menos naturais e outros máis forzados. Houve persoas as que se les foi buscar a casa para constituir un liderazgo dun proxecto político. Eu creo que tamén o feito de que houbera unha escasa experiencia na xestión política institucional, eso se va adquirindo, non é imprescindible, pero sí que é verdad que ao final estás facendo as aprendizaxes políticas o tempo que quen pode estar gobernando ou que non está na oposición aí facando con todo o que pode ser o funcionamento de unha institución, dun parlamento ou de outros. E logo hai unha cuestión, claro, cando naceu todo o movimento inicial, sobre todo municipalista, despois do 15M e demais, eu creo que a dificultad, eso podedelo ver mellor que nós, porque se cadra como Marea foi posterior, isto xa non pintaba tanto, pero eu creo que había como unha grande responsabilidade de chegar ao poder, porque tamén sabíamos que chegábamos un voto do descontento, e ese voto é terriblemente difícil de xestionar, porque a xente está descontenta por unha cosa e a súa contraria tamén, entón esas expectativas, eso todo a mí sempre me pareceu terriblemente difícil, porque eu son faladoriña, tamén escoitaba, e cando fixemos o programa escoitei a todo o mundo que ia contar cousas, e eu veía que, estaba moi ben,